Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos unha xornada máis ca información na radio e na televisión municipal de Cerceda. Hoxe, luns, día 9 do mes de xuño, imos a falarlles pois do parque acuático, porque hoxe é o día en que retoma de novo unha nova temporada do parque acuático. Falaremos das comunicacións das cachelas do San Xoán, que están a tempo aínda de facelo, e deben facelo si queren o día na noite de San Xoán facer as fogueiras. Falaremos dos campamentos de verán que tamén teñen o plazo aberto, do verán saudable que xa comeza na xornada de mañán. Falaremos de algunha oferta de emprego que nos comunican dende a Oficina de Emprego de Cerceda e falaremos de festas, algunhas xa acontecidas esta pasada fin de semana e tamén outras que se celebrarán xa nos próximos días. Falaremos do campamento digital. O Aula CEMIT de Informática de Cerceda volve a organizar tamén un campamento digital. Falaremos de exposicións de legos, mellor dito. Habrá unha exposición de legos na sala de exposición Xosé Neira Vilas. Falaremos da listaxe definitiva da guardería e durante a segunda quincena deste mes teñen que formalizar a matrícula. E tamén se está levando a cabo unha campaña de control de pombas no casco urbano de Cerceda. Se pode pasar a ITV de maquinaria agrícola a finais do mes que ven na Silva e siguen ou volveron a convocarse as axudas á natalidade en Cerceda. Por último, nos deportes, só tiñamos un representante disputando encontros esta fin de semana. 0-3 venceu o equipo femenino de fútbol 7. Deso falaremos como do tempo, que as previsións para mañán son de que comenzaremos o día con ceus despexados e sol, pero a medida que transcurra a xornada irían entrando posibles treboadas. Como decíamos ao comenzo dos titulares, hoxe, luns día 9, volve a abrir de novo nunha nova temporada o Parque Acuático de Cerceda. O Aquapar Cerceda, que é unha das grandes atraccións de ocio de Galicia e do noroeste de España, reabre hoxe día 9, dende as 12, como é horario habitual, ata as 8 da tarde. Vai estar aberto ata o 7 de setembro, dende hoxe ata o 7 de setembro. O ano pasado pechou a campaña con un balance de casi 120.000 usuarios, pese ao mal tempo reinante e predominante durante o verán pasado. Decir que os anteriores superáranse as 130.000 visitas. Dende xa, a semana pasada, as entradas poden adquirirse na páxina web do Parque Acuático ou, se queren, xa dende agora poden adquirir as entradas tamén na propia entrada no recinto do Parque Acuático. Hai todo tipo de entradas, as individuais, pero tamén tarxetas regalos pensadas para cumpleaños, tamén hai bonos de 7 días, etcétera. Todo un abano amplo de posibilidades de entradas para disfrutar do parque acuático e que, ademais, durante estes próximos días, o que resta prácticamente deste mes, xa hai innumerables excursións de colexios de toda Galicia, incluso de fora de Galicia, que veñen a facer a súa excursión de fin de curso ao parque acuático de Cerceda, do que seguro falaremos durante os próximos días. E tamén o San Xoán xa está preto, a noite máxica do San Xoán, donde son moitísimas as fogueiras, as cachelas que se celebran en Galicia, pero especialmente tamén no noso concello, pois hai que facer a comunicación previa. En eso consiste en que para poder celebrar a fogueira na noite do San Xoán hai que facer a comunicación previa. Para facela, pois o prazo xa está aberto e vai a estar aberto ata o próximo día 20 deste mes de xuño e poden comunicar donde van a facer a cachela e unha persoa responsable poden comunicalo ou ben a través do teléfono do Servicio de Medio Ambiente de Cerceda, que é o 881 04 67 76 polas mañáns, ou no correo electrónico medio.natural@cerceda.es. Lembren que o plazo remata o próximo 20 de xuño. No concello únicamente se recollen as solicitudes para a noite do San Xoán. Fora desa data
terán que pedir xa permisos de queima no 012. E o Concello de Cerceda volve a organizar durante a época estival uns campamentos de verán dirixido a rapaces, nenos e nenas e rapazas de ata 14 anos que estén escolarizados, evidentemente, e que se van a realizar un campamento na Silva e outro campamento en Cerceda. Se ofertan varias quendas, teñen a elexir 4 quendas que irían dende xa o 23 de xuño ata o 19 de agosto. O horario é tamén o habitual, de 9 da mañán a 2 da tarde, de luns a venres. Existe un horario ampliado de 8 da mañán a 3 da tarde se hai suficiente demanda. O precio por quenda é de 50 euros, e 70 euros se queren horario ampliado, e tamén os irmáns na mesma quenda pagarían 30 euros. Van a realizar actividades de todo tipo, entre elas xogos ao aire libre, manualidades, visitas ao parque acuático, cociña e ademais terán merenda a media mañán. En Cerceda será no Centro Cívico e na Polideportiva Municipal, mentras que na Silva será no local social e no Colexio Celso Emilio Ferreiro. O prazo para inscribirse vai a estar aberto ata o próximo 16 deste mes de xuño e poden inscribirse no rexistro do Concello na planta baixa ou pola sede electrónica. Outra actividade que se ven facendo nos últimos 2 anos e que este ano volve a poñerse en marcha é a actividade de verán saudable. Dende mañán martes, día 10 de xuño, ata o 4 de setembro, o Concello volve a organizar a actividade de verán saudable na zona verde do Acevedo, con 2 turnos a elexir. Van a ser martes e xoves, poden elexir pola mañán de 11 a 12 ou pola tarde de 8 a 9, aínda que a máis popular e a que se fixo nos últimos anos é a de 8 a 9 pola tarde. Realízanse actividades de zumba, de aquallín, de ximnasia de mantemento, fanse andainas ou xogos tradicionais. O prazo para anotarse, aínda que pechou a semana pasada, se alguén aínda quere sumarse, podería facelo. O precio é de 13 euros o mes para os adultos de 18 a 65 anos e de 9 euros o mes para os maiores de 65 anos. Para inscribirse e anotarse no rexistro no Concello de Cerceda na planta baixa. Tamén dende o Departamento de Emprego do Concello de Cerceda nos informan de que urxen cubrir unhas ofertas de emprego. En este caso, se trata de ofertas de emprego para o noso Concello de Cerceda de camareiro ou camareira para cafetería e servicio de comidas, a xornada completa, con salario según convenio, aínda non se precisa experiencia e de incorporación inmediata. Tamén se precisa cociñeiro ou cociñeira para elaboración de menús, tamén con xornada completa, con salario segundo convenio, con experiencia, neste caso si se pide, e incorporación inmediata. Os interesados ou interesadas poden chamar ao teléfono 981 68 50 01, que é o teléfono do Concello, e poñerse en contacto con promoción, en este caso, económica do Concello de Cerceda. Tamén poden enviar un correo electrónico a promocioneconómica@cerceda.es. Estes son os datos para cubrir esas plazas que urxen de camareiro ou camarera aquí en Cerceda, ou tamén cociñeiro ou cociñeira. Falámosles agora de festas. Esta fin de semana foi festeira, foi festiva, houbo varias no noso Concello, festas en Crobas, festas do Espírito Santo, que aínda se están levando a cabo hoxe na Silva, e tamén tivo lugar a festa do Queixas o sábado pasado, donde o equipo de fútbol do Queixas celebraba a súa festa do socio, pero tamén celebraba un novo ascenso, igual que xa o fixo o ano pasado, en este caso a Primeira Galicia, un ascenso brillante e que ao longo de todo o sábado foron moitos os socios e simpatizantes que se achegaron a celebralo no campo da Revolta, e ali se o manexeu evidentemente o equipo, os seus componentes, directiva. Tamén se sumaron aficionados, DJs, música, houbo festa para celebrar ese brillante ascenso e, ademais, remate da temporada do Queixas. Un Queixas que será recibido, en este caso, no Concello de Cerceda, tamén como recoñecemento institucional
polo seu logro deportivo, pero este sábado foi o seu día, o día da festa do Queixas. En este caso, hoxe, como decíamos, aínda queda este luns, día 9, festas do Espírito Santo na Silva. Os que nos sigan no informativo do mediodía, nestes intres está tendo lugar a misa e despois o gran xantar, coa súa cuarta edición no campo da feira, donde haberá sesión vermú e de tarde a cargo do grupo Alborada. E xa a fin de semana que ven son as festas en Cerceda do San Antonio, na parroquia de Cerceda, son esta vindeira fin de semana, que xa comenzarán o venres, día 13, con dianas e alboradas. Haberá misa solemne na honra ao San Antonio e logo sesión vermú con disco móvil, e a noite o grupo Tania Beiras e disco móvil chocolate co DJ Ferré. O sábado, este sábado que ven, día 14, hai sesión vermú e pola noite o grupo Bomba e disco móvil impacto co DJ Sonic, e o domingo, día 15, hai sesión vermú este domingo que ven co dúo Dilema. E precisamente tamén, ademais das festas do San Antonio en Cerceda, na parroquia de Cerceda, na avenida do Mesón, haberá un festival rock, o Son do Campiño, así se chama, o Son do Campiño, que será este sábado que ven, día 14 de xuño, en Cerceda, na avenida do Mesón. Van a estar Peter Selleck, vai a estar Gente Beat, vai a estar o Reverendo Can, Dr. Garimba, Mr. Camándula, Os Caudillos, 12 Laberinto, Broa, Ruxe e Cenzar. Como poden ver, grupos do Concello da Bisbarra se van a xuntar para facer unha xornada festiva de música o próximo sábado, día 14, o Son do Campiño. Decirlles que, ademais das festas en Cerceda, tamén haberá festas na parroquia de Queixas. Será o 21 deste mes de xuño, na honra á Virxen do Carme, donde haberá misa solene a unha, con sesión vermú co grupo H, e pola noite o grupo H e o dúo Dilema. O domingo, en este caso este domingo pasado, e o domingo que ven, día 15 de xuño, abren o bochinche a Comisión de Festas de Queixas de 11 da mañán a 1 da tarde para tomar algo e tamén entregar o seu donativo a aqueles que queiran colaborar coas festas. Mais temas, falamos de un campamento digital, porque, ao igual que o fixo nos últimos anos, o Aula CEMIT de Cerceda, o Aula de Informática, organiza unha nova edición do campamento digital para nenos e nenas de 9 a 13 anos. Nenas e nenas de 9 a 13 anos teñen un campamento digital. Este ano contarán con dúas edicións, unha para nenos de 9 a 11 anos e outra para nenos e nenas de 12 a 13 anos, dividindo en franxas de idade tamén para ter contidos adaptados. É gratuito e as plazas son limitadas. Se trata de unha actividade gratuita para fomentar a adquisición de competencias digitais de xeito útil, creativo, seguro, responsable e divertido. As inscripcións poden facelas no teléfono 881 0251 31, 881 0251 31 ou por WhatsApp no teléfono 644 52 99 90, 644 52 99 90. E agora falamosles de unha exposición que vai a estar xa na sala de exposición Xosé Neira Vilas, ao lado da Biblioteca Municipal. A exposición será Lego, xogar e volta a xogar. Unha exposición sobre as pezas, as construcións feitas con Lego. Vai a estar exposta ata o 20 deste mes de xuño, vai a estar exposta hasta o 20 de xuño e pode visitarse de luns a venres polas tardes de 3 a 8, luns a venres de 3 a 8 na sala de exposición Xosé Neira Vilas na Biblioteca Municipal de Cerceda. Mais temas, falamos da Guardería Municipal, porque a semana pasada se publicaba a listaxe definitiva dos admitidos na Escola Infantil Os Pillabáns de Cerceda para o vindeiro curso escolar 2025-2026. E decirlle que despois, a partir do 15, é dicir, a segunda quincena deste mes de xuño, é o plazo que teñen para presentar a documentación e facer, en este caso, a matrícula. Teñen de prazo para facelo durante a segunda quincena ata o 30 de xuño deste mes.
Para presentar a documentación teñen que facelo no Rexistro Xeral do Concello de Cerceda, na planta baixa do Concello, polas mañáns de 9 a 2. Deben de levar a confirmación da matrícula, un contrato asignado que deberán recoller previamente no Departamento de Servicios Sociais, que está na terceira planta do Concello tamén, un certificado médico do menor indicando que ten todas as vacinas actualizadas e un DNI daquelas persoas que queiran autorizar para que poidan recoller os menores na escola. Decir que teñen ese prazo para facelo. Si non o fan nese período de tempo, perderían esa praza. Mais temas, o Concello de Cerceda está a facer unha campaña de control de pombas no casco urbano de Cerceda a través dunha concesionaria para intentar que non haxa superpoboación de pombas que está provocando desperfectos nas fachadas, en canalóns, etc. No caso de que alguén coñezca un punto no que existan niños ou moita afluencia de pombas, poden poñerse en contacto co número de teléfono 618 437 620 e o teléfono da empresa Control de Pragas Paderne. A ITV de maquinaria agrícola se pode pasar aquí, no noso concello, na Silva en concreto, do 24 ao 31 do próximo mes de xullo. No campo da Feira da Silva vai estar unha unidade móvil da empresa Supervisión e Control para pasar a ITV de maquinaria agrícola. Vai estar pola mañán de 9 a 1:30 e polas tardes de 3:15 a 6. O primeiro día, que sería o 24, só estarían pola mañán e o último día, o 31, tamén só estaría pola mañán. Poden pedir, si queren xa, cita previa no teléfono 981 92 80 80 ou na página web sicitv.com. E tamén volveronse a convocar as axudas á natalidade. O Concello de Cerceda volve a dar un pago de axuda único de 300 euros para o fomento de natalidade e asentamento poboacional. Todos aqueles nenos e nenas que naceran ou tamén por acollemento ou por adopción dende o 1 de novembro do ano pasado ata o 30 de outubro deste ano teñen dereito a un pago único de 300 euros con axuda que dá o Concello de Cerceda. Así que se alguén quere, pode solicitala. Para elo teñen que dirixirse ao Rexistro do Concello na planta baixa ou pola sede electrónica e solicitar esa axuda. Unha axuda, insistimos, que ademais é compatible con calquera outra axuda que podan pedir de calquera outra administración. Nos deportes só tiñamos competindo o equipo femenino de fútbol 7 que xogou o seu encontro o pasado venres no torneo delegación, no seu grupo, no grupo A, loitando polo primeiro posto e vencía a domicilio en Malpica. Sporting Sealla 0, Atlético Cercedense femenino de fútbol 7 3, cos tantos 1 de Uxía e 2 de Laura. Foi disputado o pasado venres, remataba así esta fase do grupo A, segundo clasificado o equipo femenino do Atlético Cercedense. Mañá martes, en canto tempo, mañá martes comenzará a inestabilizarse a atmósfera. Así irán medrando nubes de evolución pola tarde, que van a dar paso, especialmente a partir da tarde-noite, a chubascos treboentos con chuvias localmente fortes, máis activas de madrugada. As temperaturas mínimas van a experimentar un moderado ascenso, haberá bochorno e as máximas descenderán no sur, pero ascenderán moderadamente no tercio norte. Os ventos soprarán de nordés, en xeral, frouxos con refachos de fortes asociados a tormentas moderados nas zonas costeiras. Pois con tempo revolto para mañán, rematamos o informativo de hoxe, nada máis. Gracias pola súa compañía. Mañán voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Desfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.